El Depor sigue de vacaciones, pero poco a poco ya van llegando las primeras noticias. La semana pasada fueron salidas y esta ha tocado renovaciones. Esto es Uno de Nueve, Unos de Nuevo, tu podcast de confianza, pero eso tú todavía no lo sabes. El Depor sigue de vacaciones, pero tenéis que valorar que aquí estamos nosotros al pie del cañón, aunque por mi aspecto igual no pensáis que estamos en pleno junio, pero bueno, yo tengo frío siempre, ¿vale? Hoy vamos a cambiar un poquito porque voy a presentar primero a Jorge Lema, que le ha robado el sitio a nuestro querido Xurxo Gómez. Aunque bueno, ha puesto la bandera ahí de fondo para que se note, marcar territorio. Claro, para que a xente non se confunda de todo e non nos confundir a un co outro. Pero sí, por aquí andamos. Sois un pouco diferentes, ¿eh? ¿Tú te vas a ir de vacaciones o vas a estar conmigo siempre? Vou marchar de vacacións, Bueno. pero ti tamén. Pero menos que tú. No. De feito, realmente máis. Bueno, no lo sé, no lo tengo yo muy claro eso, ¿eh? Quien sí que está de vacaciones, pero está aquí, es Beatriz Arrizado. Vázquez, pero aquí con vos. Aquí, en cuerpo y alma. Ha pausado sus vacaciones un segundo para venir a estar con nosotros, Bea. Bueno, sí, en verdad nin as Retrasou o empecé. inicio, retrasou o inicio. Bueno, vai. claro, pero Hoxe é o podía meu haberse primer día de marchado. vacacións. Pa min estar aquí con vos Y sabes qué? non Que é eso, casi traballo. Mentira. Qué bonito. Eso deja mucho en evidencia a Xurxo Gómez, que está desde casa, que no ha venido a vernos. De vacaciones. Otro de vacaciones, pero esto es un cachondeo. Pouco ¿Eh? se habla, eh? Pero aquí estamos. Se habla. Pero bueno, Pero estáis eu aquí. vin porque despois sí que marcho obligatoriamente varios podcasts, así que pois Ah, varios, hoxe esta es la primera. interrumpo. Tú le has a miña preguntado a la vacación. presentadora si te puedes ir, porque a mí no me has consultado nada. Bueno, pero eso lo apañamos fácilmente. Ah, de hecho, yo también me voy a faltar. Claro, é que a presentadora nun deses podcast non vai estar. Bueno, no lo sé, si mis compañeros me necesitan, aquí estaré, ¿eh? Qué bonito. Menos cuando me voy a Londres, ahí no. Genial, nada, levantaremos o podcast entre Jorge Lema e Jorge No. Lema. Yo no voy a faltar, no os preocupéis. Bueno, chicos, está el Depor de vacaciones, pero bueno, poco a poco van llegando, poco a poco, muy poco a poco, porque aún es pronto, las primeras cosillas. La semana pasada, uy, no tengo batería en el ordenador. Creo que lo tengo que enchufar. Bueno, como ves, eu non son a única que está de Es vacacións. que se me puso la pantalla en negro. Lucía está de vacacións mentalmente. Y como veis, no me muevo porque Jorge me suele gestionar estas cosas. Servicio técnico, por favor. No sé si está mi cargador o no. Sí, está. Ah, está. Bueno, pues yo Pero continúo. está. Bueno, está mientras Jorge busca o cargador. Sí, Ya lo siento un montón, es que no me he fijado, ¿eh? Lo siento de verdad. Porque non é suficiente con poñer as cousas ao alcance. Claro. Es que a mí la Tamén hai que tecnología enchufar. es algo que no. Claro. Ay, genial. Muchísimas gracias, Jorge. Yo nací en la época equivocada, si siempre lo digo. Seguro que os espectadores, como a min neste caso, porque os estou vendo, agradecen todo este movimiento de cámara que parece que estamos nun terremoto, pero Mira, no seas quisquilloso, ¿vale? Bueno, mira, despois do terremoto do fin de semana no Depor Hombre, femenino. hombre, mira como fía, mira como fía. Mira, Bea, cómo ¿Has quería visto? sacarlo, ¿eh? eh. Me acaba de tirar el guión por el suelo. Exactamente. Lo dejamos Venga, para pues el vamos a final. empezar a hablar por ¿Sí? eso. Venga, sí, venga. Sí, home, a ver, é o máis reciente foi. É que aínda estou. Mira que Esto foi o sábado. Bea Rizado hizo un artículo de opinión diciendo que las salidas sean respetuosas y dándole a cada uno el que se merece y el Depor dijo, sujetado el cuadro. Ahora voy, mi cielo. ¿Cuántas fueron? ¿13? ¿12? Foron 13 salidas ás que hai que sumar a retirada de Cris, o sea, 14 baixas e que se van máis das que se quedan. Una barbaridad. Literalmente, ahora mismo hai sete xogadoras con contrato, máis tres incógnitas, que claro, intúese que como mínimo o futuro de Inés, Barz e Marisa está como mínimo sin definir, ¿no? Porque intuyo que se non as meteron no saco das despedidas que houbo. Está un pouco no limbo. Sí, sobre todo porque Inés e Marisa eran xogadoras cedidas, Artero tamén, pero despediron, entonces Aquí hai supoño que, que está un hai que ir pouco. facendo reglas de tres Claro, e despejando problemas de Es un pouco como lo de Chimo, cuando le metieron Exacto. Xusto é o exemplo que iba a Sí, poñer, sí. Sí, tal cual. Non sei, eu estou aínda asimilando porque sí que é verdad que me esperaba un verano movido, pero No tanto. ostras, é que estás obligado a facer mínimo, moi mínimo 10 fichajes, pero moi mínimo. Un equipo novo. É un equipo novo, o sea, xa non é que estés obligado a acertar, porque xa non tes rede. É que tes que fichar a 10 tías sin saber ou sin a seguridade de saber si se van axustar as pezas. Teñenche que salir ben Moitas cousas ben. moitas, o sea, tes que acertar no mercado moito máis do habitual. Que son moitas fichaxes. Pero tes que acertar porque precisamente as que quedan non son estruturales, máis aló de Milene. Exacto. A de Milene e Espe. O sea, tes que reconstruir ao redor de Milene e Espe. Claro, que desas sete fichas que tes agora con contrato vigente, unha é Espe que, vale, demostrou ser capaz de asumir un pouco ese rol de líder, pero leva aquí un ano. Outra é Milene, que este ano non estuvo por tema lesións, pero está máis que capacitada. Outra é Olaya, que leva 2 anos xogando en primeira división, e despois son as túas canteranas, que evidentemente están dando, bueno, motivos para confiar en elas, pero non deixan de ser eso. Bueno, é máis alá de todo. O entrenador ou entrenadora. Ah, bueno, claro. Que é eso, o sea, que nin siquiera tes, como moitas veces, non, cando non tes estrellas sobre o campo, pois dis, no, va, a estrella está no banquillo. Aquí de No momento, hai, pero- o mellor a estrella ven po banquillo, pero é que de momento non hai tampouco. Entonces, Sí, hai moito traballo por diante, sí, desde vai ser logo. un gran. E Sobre todo además- porque perdes xente moi importante. Y además fuera un poco más solo de lo deportivo y tal, pues hablar de cómo estás tú, debido a algunas salidas concretas, ¿no? Dios, ten ganas de ir o sea, Lucía ¿Cómo estás, Bea? Como mete o Cuéntanoslo. dedo. levantouse e dixo violencia. Como mete o dedo. No, es verdad, pero me acuerdo precisamente de María, nuestra compañera, con la salida de César Carballeira, que dijo que estuvo unos días de luto, que lo pasó muy mal. Sí. Sí, eu decía, Sin dormir, "Bah, que Sin non me dormir, dormir, que estaba muy incluso. triste y tal. ¿Cómo está Bea Rizal? Eu creo que, como sempre che digo que facía durante a temporada, que me intentaba proteger ante este tipo de cousas, intentei asimilalo durante, bueno, desde que acabou un pouco a temporada, que xa empezaron a haber os rumores e tal. Non lo hice bien. Por lo menos no suficiente. Non lo hice bien. A da Ainhoa sí que foi como, bueno, vale, mira, ten que volar, o sea, é a realidad. O proxecto aquí é o que é, é probable que se vaya a un equipo Champions, pois mira, que lle vas decir? O sea, si algo se ganou a Ainhoa nestes anos é a decidir como e cando irse. E máis cando che ven un proxecto seguramente como o da Real, e que como vas decir que Claro, non? aí non é un pouco equivalente ao de Yeremay, non? O que sempre se fala con Yeremay. En plan, mira, quedaches aquí, subiste o equipo a primeira, se queres ir para xogar a Champions, pois. Pois vai. Claro. O sea, aquí vamos a estar orgullosos de la sempre. Pero de Paula me duele mucho. Me duele Debes mucho. especificar que Paula, porque hai Paula varios. Gutiérrez, claro, que a Paula que se vai, sí, que é unha xogadora destas que eu digo, bueno, o típico, no? Vale a pena pagar unha entrada para vela. Bueno, te toca seguirla allá donde vaya. Sí, vamos, é máis triste, no? Pero bueno, sí que a vou seguir, evidentemente. Pero é que teño que seguir a moitas, se van moitas. Pero bueno, que Bueno, Bea tuvo esta tristeza esta semana, pero el Depor dijo: "Si a Bea le vamos a dar esta tristeza, le vamos a dar otra alegría", ¿no? Y eso fue la renovación de Bil Nsongo. También renovaron Alti Vira y Diego Villares. La semana pasada tuvimos despedidas, muchas, y esta semana tocó buenas noticias, ¿no? De alguna manera. Son jugadores que no terminaban contrato tampoco, pero bueno, que ampliaron. No, pero que está sempre ben atar atar por máis tempo, non? Eu onte publicábamos hoxe un tema na web porque me daba cuenta de que, repasando como funciona o mercado nestes últimos anos, que non hai un peso en ningún lado, en o fútbol español menos, moitos equipos funcionan a golpe de buitres, non? Acabas contrato dentro de ano e medio, non renoves. Non renoves, que ves gratis, sabes? O que lle íbamos pagar ao club por traspaso, pagamos a ti, tal. E iso en equipos que, como no caso de Depor ahora que sube, que ten xogadores novos que poden disfrutar, é un peligro. E o Depor conseguiu que eso ahora non sea unha amenaza, porque non ten a nadie, se só quedaban Villares e Bil, non? Hasta con 2027 ahora mismo non ten a nadie, sobre todo da primeira plantilla, con contrato desto de se este ano se sale en primeira división, vai poder marchar gratis. Lo menos que hai que ahora que es 2028 de contratos. Loureiro, Exactamente. hasta cando firmou? 28, 28, tamén. Claro, o sea, sí. 28 é o mínimo de prácticamente todos, creo que menos Álvaro Ferllo. Tiene Bueno, 27, Ferllo. Ferllo ten 27, a falta de ver como é a estrutura do contrato de Chimo, non? Que están aí a ver se acaba renovando ou non, a mellor é un máis un, pero bueno, no caso de Chimo ao final non entra desto de xogador joven que vai a No. despuntar. O sea, Claro. non. Pode despuntar, pero non por joven. Claro, efectivamente. Entonces, creo que é unha moi boa noticia o de Bil, desde logo, porque claro, eu outro día flipaba, un dato que ao mellor non controlabas, ve. Sorpréndeme. Lo controlaba seguro. Ilumíname. Quedei flipando, decía yo a Xurxo outro día cando chegou, o sea, Bil marcou no Depor, tanto no Fabril como no Depor, marca un gol cada 160 minutos. Claro, eu estaba mirando os datos gruesos. Dixen, va, pero desde que veu po primeiro equipo seguro que baixou esa media. No. No. O sea, Bil, o sea, cada vez que é titular, cada dous partidos titular marca un gol. Da igual no Fabril, no primeiro equipo, claro, esa progresión a xente dirá, bueno, pero en primeira división vai ser diferente. Bueno, sí, o mellor tamén se pensaba que en segunda división iba a ser diferente, paréceme unha renovación, o sea, vendo a proyección así atalo hasta 2030, que vai cumplir 22 anos agora, creo. Parece que é unha maravilla. Unha gran noticia de Altimira, desde logo, Que eso é o de Villares. O sea, ahora el de Bill es uno de los contratos más largos. Son Bill, Jeremai, Jeremai. ¿no? Bill Jeremai e Diego Gómez, que tamén renovara hasta 2030 cando volvió do. Sí, Diego Gómez tiene contrato hasta 2030. Sí, Diego renovara Mira, Xurxo. antes de marchar a Arenteiro, renovara hasta 2028 ou así, e ao volver renovou hasta 2030. Unha barbaridade. E que máis que amenaza de que quitas de enriba as amenazas de que veñan equipos máis punteiros e o leven gratis, e que eu casi diría que incluso o convirtes en oportunidade, non? Porque é como dicir, bueno, aquí despuntas, pero si despuntas eu gaño unha plusvalía por ti e queres marchar, gaño unha plusvalía por ti tremenda. É matar dous paxaros dun tiro, non? Non é o que perdes, sino o que podes chegar a gañar. Que faremos despois un xogo un pouquiño relacionado con isto, pero hai un pouco así, no? Que non é que asegures a túa columna vertebral con xogadores que claramente vanche valer para a primeira, sexa con máis ou menos protagonismo, senón que no caso de que algún deles despunte, pois é que o que vas gañar vai ser el, pero tamén ti. Ti aseguraste poder de negociación, aseguraste sobre todo para que alguén, o sea, por se non máis ou menos non nos estamos explicando ben todo, aseguraste que non ter que ser o Albacete no caso Ricky en enero, que era en plan, queres os cartos ahora ou levo gratis dentro de 6 meses? Entonces, en plan, bueno, pois collo os cartos, aínda que non sean os cartos que eu quixera. Sabes, porque podería pasar con Bill, podería pasar con Noubi, podería pasar con moitos que fan unha primeira volta en primeira división espectacular, en xaneiro mellor telo que vender por unha bolsa de pipas. Bueno, pero está pasando ahora con Jeremai, ¿no? O Depor está tranquilo. Efectivamente, o sea, o O sea, quérelo. Quérelo, paga, sí, Paga. con Jeremai e con calquera. Vemos ahora, vemos eso, o sea, vemos o que está pasando con Mica Mármol no Las Palmas, non? O Celta está detrás, Febas no Elche que tamén salía, moitos xogadores que acaban contrato. Álvaro Núñez do Elche, que marchou ao Celta en inverno porque acababa contrato, pois ao final Claro, é que o os Elche equipos casi vais. É que os equipos din, "Pois prefiero, sabes, prefiero ingresar agora, aínda que sea pouco, antes de deixalo ir libre." O sea, entonces aí Quedaste un pouco a medias. O de Depor todo. non vai ter ese problema. O Depor se vende, vai vender convencido. De decir, no, vale, interésame a oferta, non me estás chantajeando. É unha oferta que me interesa, vendo eso. A mí paréceme moi importante. Entonces, bueno. Y luego también la renovación de Altimira, que también es una pieza importante, y la de Villares, que ya, aunque sea a nivel representativo, más allá de lo futbolístico también, ha sido un buen año para Villares como capitán. Y no sé, a mí me parece muy buena noticia que lo hayan renovado, siempre con la polémica que genera todo en torno a Diego Villares, como siempre en redes sociales. Con Villares xa leva esa coletilla que me dá moita rabia que lle poñan a moitos futbolistas, que é en plan, te podrá gustar máis ou menos, pero ou como que ou como que a Villares, sabes, como que é unha mascota, que o están renovando porque é un capitán, porque é símbolo, porque no é tal. Va, sí, eso está moi ben, pero que Villares foi o sexto xogador da plantilla que máis xogou, foi titular no último tramo final, o sea, é como que se lle quita valor por pasaba moito tamén con Alex Bergantiños, non, Alex hai que renovar porque é un símbolo É e tal. daqui. Ostras, é titular, foi o medio centro titular do equipo, o sea, xa solo, o sea, se Villares fora de Alicante, nadie dudaría en que hai Con que todos os renovar a un adestradores. futbolista. E Como? con todos os adestradores. Claro, pero imagínate, se fora de fora, nadie dudaría en que hai que renovar a un futbolista que xogou 3000 minutos na temporada. O sea, en que cabeza colle cuestionar eso? Pero Como es Villares. Pero como é Villares e é de aquí, pois eso, o sea, pero é unha moi boa noticia. De feito, a min incluso se me quedou un pouco corta a Por renovación. anos. Que renova hasta el 20. A 28, o sea, 28, un tiña máis. hasta o Sí, es 27, verdad, tiña hasta o un pouco 27, renova hasta o 28. A ver, eu creo que aí é un pouco, eu creo que é un pouco ambos. Porque no tenía nada de ascenso ni nada de esto. No, eu creo que o que pasa é que eu creo que isto é un pouco como O sea, a mí también se me quedó un pouco moitas corta. veces incluso injustamente, porque Villares está cómodo aquí, o Depor dirá, "Pff, Villares, o sea, é deportivista, non vai, sabes, como que nunca vai haber problema en seguir renovando, pero A ver, eu creo que aí hai un caso de edad. Villares cumple 30 anos, Creo De que hecho, tampouco cumple te ahora, queres. Dios, xa, eu quedei Porque lo anclada miré no hoy. 25 de Villares. Es que de hecho lo miré ahora porque estaba haciendo un tema para hoy, para el periódico, y creo que cumple 17 de este mes, o sea, pasado mañana. Sí, cumple ahora os 30. Claro, pero é que Villares debuta no primeiro equipo, acordadevos, el Claro, llamado mayor. el e Raico xa non poden baixar cando debutan. Sigue explicándote, Xurxo, que ibas camiño de chamarlle De vello. chamarlle Sí, es que o sea, no No, ao contrario, si é máis novo que a min. O que pasa que o que digo é que si Dice Esas alguén que cosas, le ¿eh? acaba de llamar viejo a outra persoa. Si é Diego Gómez, que ten 20 anos, pois casi dis: "Mira, pois fágolle un contrato longo, difiro o sueldo en máis anos e non me importa porque cando acabe contrato, pois aínda é moi novo". No caso de Villares, ao final, non digo hipotecarte, pero creo que ata o 28, bueno, eu igual tamén lle tería dado un ano máis, pero entendo que as dúas partes están convencidas e cómodas con esa duración de contrato, que non deixan de ser 2 anos máis, non deixa de ser o debut profesional de Diego Villares en primeira división, a ver como vai todo, e se a cousa non vai ben, pois é tan sinxelo como romper, e se non, creo que non vai haber problema para que Villares con 32 anos siga apostando por seguir no Deportivo. Entonces paréceme unha boa decisión polas dúas partes. ¿Creéis que Villares se convertirá en solo jugador del Depor? O sea, quiero decir, que va a hacer terminar un su club. Carrera. Bueno, no Estuvo sé no si Vilalbés. Estuvo no Vilalbés, claro. Sí. Xa. Por eso digo que no sé si sería buen club. A ver, pero bueno, no fútbol profesional, No fútbol profesional, digamos, non? ¿Cuándo se fue del? Sí, no, bueno, xa saliu un pouco tarde, además saliu cedido, bueno, xa. Bueno, sí, pues que digamos Claro, pero en quero el dicir, no fútbol fútbol profesional non o sei, vai Tiene un pouco el perfil, eh. Sí, cumpliría o perfil. Eu creo que vai de... Eu creo que vai rendir e que vai ser importante tamén en primeira división, pero vai depender un pouco de eso tamén, non? Porque como decía Xurxo, acaba o contrato con 32 anos, se ao mellor o Depor está 2 anos en primeira e Villares ve que pois que o protagonismo é menor ou así, pois tampouco me extrañaría, ao mellor non marchar pa lonxe, non, ou así, pero que ao mellor non me extrañaría que dixera: "Bueno, pois vou probar algo máis cerca por aquí donde tal", pero si, sí, obviamente se exige con o nivel que está dando, podería. Perfectamente, vamos. A mí, o sea, estou no Sería visualizando ahora e faría super raro velo con outra Con outro camiseta, equipo. como Claro, sí, que non sexa claro. do Depor ou, claro, a do Vilalbés, porque xa o vimos, pero Tenéis que hablar dos Súper minutos raro. más de Villares, que no nos pasa el sobre, sino. 10 minutos. Venga, Vale. Xurxo, te dejamos opinar a ti. No, pero eu precisamente que quizáis era o que aceptaba máis, non? Ese contrato entre comillas curto, que non é unha renovación curta, sino unha ampliación de contrato por un ano máis, tamén estou convencido de que vai rendir en primeira división. Lembrado que lle custou, e Jorge e eu estábamos moi convencidos cando daba o salto a segunda de que iba a rendir en segunda división, e esa primeira 6 meses. esa primeira volta do primeiro ano custoulle moitísimo, estuvo superadísimo, non rendiu para nada ben, pero digamos que foi como ese proceso de aclimatación de decir: "Vale, ata aquí, xa sei o que vou atopar e a partir de aquí o meu suelo é este e a partir de aí vou dar cara arriba". E así o fixo. Creo que o ano pasado, temporada na que o Depor consigue esa permanencia, acaba sendo un xogador relativamente importante no equipo. A segunda volta, eu creo que é top 3 de xogadores do Depor na segunda volta. Sí. E este ano e tamén un pouco igual, no? Un pouquiño de dúbidas ao principio, parecía que chegaban xogadores para sustituílo, pois o caso Grajera, por exemplo. Despois fichanlle a Ricky e o que acaba xogando ao final, como ben dixo o noso líder Jorge Lema, como é o tema? Mario Soriano. Sí, todos, Yo que iba a decir todos son mellores. Todos son mellores que Villares ata que toca ser mellor que Villares. Frase célebre xa convertida en pancarta para todo o deportivismo. Sí, abandonando el bus ahí, que la pusieron en el bus de las Que gracia o vídeo de Yeremay, bueno, volvemos un pouco atrás, pero o vídeo de Yeremay colocando a lona esa e facéndolle como Sí. Bueno, pues esas renovaciones que hemos tenido y luego es verdad que en cuanto a llegadas y tal, sabemos que las va a haber, porque bueno, que va a haber bastantes, quiero decir, así lo dijo Fernando Soriano, pero de momento no hay nada más allá que Adiante, Lucía. Que Haz lo tuyo. Estuvo ensayando Lucía para pronunciación ¿Cómo se dice? O sea, en neerlandés. Tium. Bueno, le pregunté a ChatGPT, me lo dijo y me lo pronunció. Y es Tim. Hazelhurst. Es que lo puedo poner, pero bueno. Bueno, creo que es más o menos así. Está ben, está Yo ben solo pido traducido. desde aquí que uno está bien, pero no más, por favor, en plan de nombres así A ver, difíciles de vai pronunciar. acabar pasando como pasou con Zaca, ¿no? Que se lle Claro. preguntou como se dicía Sí. o seu apellido, el dixo Claro, Es de Zaca. Shauri. Zaca. es que yo quedoulle estaba allí. Zaca. Pois este vai quedar Tiun. Ya, pero es que no es ni Tiun. O sea, lo estoy diciendo mal. En plan, Ah, vale. Town. Es que no sé cómo es. En plan, yo no le voy a preguntar un día y decir, a ver, preguntas rápidas con Town. Vale, apuntamos, non pedir entrevista con Tiun. Exacto, non podemos pedir Bueno, entrevista claro, no sé ni en qué idioma habla. Bueno, da igual. Eso, que salió la noticia del fichaje de este chiquillo que... no voy a decir su nombre. De este medio centro de 21 años. Eso, que salió la noticia desde allí, desde En Holanda, sí. Holanda daban por cerrado el fichaje y Fernando Soriano reconoció, creo que fue en Coruña Deportiva, Sí, que que era había unha interés. opción. Podría ser, dijo. Sí, que cando Fernando Soriano di podría ser, probablemente xa estea en Abegondo calzando Exactamente. as botas. ¿Y qué pasó? Que Teo fue a un podcast que yo le quiero invitar desde aquí oficialmente a nuestro podcast, porque si te gustan los podcasts, este va a ser tu favorito. Entonces te invito a que vengas. Eso sí, antes de fichar, porque si no, igual luego no podemos. Pero te invito a que vengas. Y fue a un podcast y básicamente el tío dijo todo y más. O sea, habló como si fuera jugador del Tal Depor, cual. como si ya estuviera fichado. Sí, dijo... como estuvera máis Hasta dixo que iban fichar algo máis, que, escoítalo, máis partidos, parece que levaba máis partidos no Depor que Villares. Sí. Dijo que, bueno, dijo muchas cosas. Dijo que querían un perfil como el suyo, que le habían transmitido mucha confianza, que vio vídeos de la fiesta del ascenso, que no sabe si había 100.000 personas, dijo, en la playa, que le pareció espectacular, que poco a poco iba como asumiendo la magnitud que tiene este club. Cariño, después de decir todo eso en ese podcast. Que dixo que o Aún non Depor se fixou en el porque é un xogador que sabe xogar baixo presión. Sí, Lo exactamente. veremos. Y luego también dijo que fue un poco el titular, por así decirlo, que hubiera venido aunque el Depor siguiera en segunda. Sí. Entonces, bueno, pues a ver, blanco y en botella puede ser otra cosa, Sí, home, pero a puede ver, ser leche. A ver, claro, exactamente. Falta No, ¿cómo diría Xurxo? ¿Cómo era? Si habla como una oca y camina Una como oca. una oca. Era un pato, vamos. Un pato. Es un pato, ¿no, Es un Xurxo? pato. ¿Tú qué crees? ¿Es un pato o no es? É un pato. Neste caso é un pato. E non patiño, que probablemente é o efecto colateral desta fichaxe e do ascenso, que será, pois, que probablemente será un dos xogadores aos que o Depor e el mismo terá que buscar unha salida. Neste caso, Tim Giselhard, ou como se diga, eu españolizo un pouco, Perdona, no. Él lo eu dijo muy españolizo un pouco, españolizado, ¿eh? permitídeme, pois sí, paréceme que é evidente que vai fichar polo Deportivo e é un perfil necesario, aínda que a min, hei de dicilo, preocúpame que non cheguemos a fichar suficiente xente de nivel para manter a categoría. Eu xa estou modo protección. Que tampoco, o sea, podemos opinar mucho de este chico, alguien lo ha visto jugar de aquí o Sí, no, eu non o vi. tampoco es Todavía como non. que podamos hablar con mucho fundamento O pouco porque... que o vin foi as recopilacións estas míticas que hai pero por una vez sabíamos por YouTube, que Sí, pero é que nesas recopilacións todos sí. parecen No, a min eu aí máis normalmente o que valoro cando vexo eses vídeos máis que se é bo ou malo ou o nivel que ten, suelo fijarme un pouco no perfil, non? No molde que queres buscar. E a min a sensación que me dá así de primeiras é que é un pouco, non sei se Xurxo tuveches opción de velo, a min a primeira opción que me dou, o sea, a primeira impresión que me dou é que é un pouco de, vale, Mario Soriano igual non pode xogar 4000 minutos seguidos. Necesitamos un molde parecido a eso, non un futbolista con que é capaz de conducir, que ten bo trato co balón, que defensivamente, pero claro, isto sí que entra sempre dentro do asterisco, é Holanda, é o fútbol holandés, defensivamente, o fútbol holandés nunca abriu moito, entonces doume máis esa sensación de ser ese perfil de centrocampista que pode ir e vir, que ten pernas, que ten motor, pero máis non es, porque ao principio vendíase como un mediocentro defensivo. Eu falei moito con Xurxo estes días, se a idea de Hidalgo vai ser seguir xogando coa estructura que ascendiu, é dicir, con Mario Soriano de medio centro, eu necesito, igual son prejuicios, pero eu necesito alguén máis grande. Alguén que ocupe máis, alguén que vaya a correr máis pa compensar o que de momento lle vin a Giselhard Bueno, que no está mal. que foi Te doy un 6. Pero sí que facíamos un tema estes días e obviamente non son eu o defensor do fútbol físico porque sí, pero o físico é un componente evidente e importante no fútbol, evidentemente, e hai un tema que o Deportivo non ten centímetros. E Son Giselhard non ven a Son enanos. Petits. Non ven a paliar eso. E dis ti, bueno, si teño moitos xogadores para asociarme, para ser moi dominante, sí, en segunda división igual sí, en primeira división non vai ser o caso, e xa vimos os problemas que tivo o equipo a nivel de produción de balón parado ofensivo, sobre todo defensivamente foi solventando máis ou menos por estrutura, por traballo, por concentración, pero a nivel ofensivo o equipo tuvo moitísimos problemas a balón parado e a min un recién ascendido que non domine o balón parado quédaseme moi corto para lograr permanencia. Entonces creo que hai un perfil claramente a fichar, un pouco que dicía Jorge, ¿no? De hai que fichar xogadores centrocampistas máis grandes, pois neste caso xogadores máis grandes, porque senón vas quedar moi curto aí. Estamos recordando. No, te falta a ti decir el nombre, dilo. Tiun. No, el apellido. No, yo le voy a llamar Tiun. Estame recordando, Xurxo, falando deste tema que onte estuvemos vendo Alemania Curazao aquí no periódico e decía Dani: "Como te van a meter de De córner. De córner?" Pero, claro, é que, pero xusto comentar eu cando están nos himnos que están todas as seleccións abrazadas así aos hombros e vías os de Curazao e casi non salían na tele. Claro, eran moi Estaban polo baixiños. peito, eran, E claro, Dani decía: "Jolín, ya no eres una selección dominante, pero es que si encima te meten de córner". Claro, pues, é que o normal é que che metan de córner, porque ao final o físico Marca a diferencia, moito. Entonces, sí. Claro, aí sí que vai haber que paliar o déficit. Ese, eu insisto, é de centímetros e tamén de motor. Pernas. Falábamos ahora da importancia de Villares. A importancia de Villares xa non foi só o nivel que ten, senón que non había unha réplica no equipo que podía facer eso, porque Grajera, máis alá do nivel, non é eso, José Ángel non é eso tampouco, incluso na súa mellor versión, e Patiño non é eso tampouco, por moito que nos duelos cando está na súa zona de influencia poida ser bo. Entonces o Depor necesita moitos quilómetros, o sea, necesita fichar un xogador que faga moitos quilómetros e moi rápido. Me gusta que digas eso porque vuestra inquina hacia los bajitos ya me está empezando a molestar. Con 1,60 m, sí llego. O sea, me Sí, está empezando ahí a andas. molestar. A mí lo único que me da un poco de miedo, y tengo motivos para tenerlo, es el tema de que venga de fuera y que no conozca esto y la adaptación y Eso todo eso. sempre Creo que tenemos un Pero eso recuerdo, o sea, é un riesgo. casos, ya. Claro, sí, eso é unha cuestión sempre que hai que ter en cuenta. O tema da adaptación, non todos poden encaixar. Como Noubi. Claro, sí, como Noubi, como propio Quagliata, non? Porque ademais incluso E a Noubi custoulle, hai que A Noubi, exactamente, o primeiro, o sea, o único que veu así un pouco plug and play foi un Quagliata, que desde o Quagliata, primeiro día parecía Bueno, Aquí. Quagliata es italiano, Coruña. se defiende mejor, yo creo Sí, que estos Mulatieri chicos. tamén. Podes. No, Ten máis anos. Mulatieri non é italiano. Ah, bueno, claro. Bueno, ya, claro. Es otro tema. Mulatieri é austriaco. Que estos chicos tan pequeños que no llegan aquí sin entender nada, no creo que hable español este chico, que les cuesta más al final Eso está que claro. Eso está claro, que o sea, el perfil de a Quagliata. adaptación é complicada, pero bueno, a ver que A ver, é un riesgo que asumes. Yo confío en ti, Jesús. Sí, eso foi un pouco que nos comentou moitas veces dice que despois non hai nada escrito, non? E a veces sí, a veces non, pero por exemplo, Ferllo cando entrevistamos e lle dixemos as grandes diferencias, porque el chegou aquí e dicíamos: "Joder, chegaches aquí e parece que levabas aquí todavía", e decía el: "A ver, eu xa son moi extrovertido, pero cheguei a un vestuario no que eran prácticamente todos españoles, todos falaban o mismo idioma, todo tal". Viña dun vestuario como o do Sevilla, que había moi boa xente, pero era cada un dun país, moitas culturas diferentes, e aínda que te leves ben no vestuario, non é sempre tan fácil estrechar lazos, pois porque non tedes os mismos intereses, non tedes as mismas culturas. Es complicado y sobre todo, o sea, por ejemplo, el caso más llamativo del Depor, que es el de Charlie Patiño, yo creo, joder, vimos, ya, Charlie Patiño ya lleva aquí un tiempo y vimos el otro día en María Pita como, o sea, se defiende con el español, pero con pinzas, o sea, dijo dos frases muy cogidas ahí entre. Entonces también es un poco la adaptación tú, y eso que Charlie Patiño tiene familia aquí. Sí. O sea, No, no vestuario, vamos, o sea, Y se nota o sea, que sí, lévase moi ben con todos, pero aínda así É introvertido. Claro, es un poco complicado, son muy jóvenes, es otro sitio diferente, lejos de tu casa es un poco difícil. Y luego ya también cómo se dé en lo futbolístico, porque una cosa lleva a la otra, si luego de repente. Sí, suelen ir da mao, eu creo. Claro, sí. entonces es un poco complicado. Pero bueno, veremos a Thioune Gisehart. Estoy usando con el presente para que diga cómo se llama. Como me pille de vacaciones, voy a Begondo, solo para descubrir cómo se Solo para preguntar, a ver, Sabes de quen sí sabes pronunciar o nome? Igual rompo ahora o guión porque eu non sei que guión fixestes. De quen? De Ángel Tasende. Ah, no, es que non no o sé si. rompiches, non. No, bueno, no sé si lo íbamos a comentar mucho porque esto sí que es Un poco. Sí, un pouco chau chau. Claro, o sea, que Todo humo, yo se lo decía ¿no? a Bea. El otro día cuando salió, la primera vez que salió, se lo decía a Bea el otro día, le dije: "Angeliño es el nombre que sale siempre". Es como Paco Jémez cuando el Depor necesita entrenador. Sale siempre, da igual la categoría, el momento, como que Paco Jémez esté entrenando al Manchester City, daría igual, iba a salir. Entonces, y Angeliño es un poco lo mismo. Yo noto que Pero en ahora todos con máis los mercados. sentido. Ahora con más sentido, sí, claro, porque ahora estamos en primera Con y es más máis fácil venir al sentido. Depor, pero Con máis sentido, pero aínda lonxe de ter sentido, eh? Creo eu. Yo creo que es un jugador que a la gente le apetece que venga, entonces a la mínima que sale Aprovecha. algo ya aprovecha, Pero lo saca. se pensas un pouco fríamente, o sea, no fútbol non hai nada imposible, non? Pero se pensas un pouco fríamente, Angeliño firma pola Roma en 2024, non sei se son 5 kilos o que paga a Roma, ten contrato hasta 2028, Manchester City, Leipzig, Galatasaray, non creo que estea cobrando precisamente pouco. Entonces, máis alá de que poidera o Depor interesarlle ou así, eu creo que o contexto faino moi complicado. Ademais nunha posición na que tes urgencia, non? Porque de momento só tes a Quagliata, necesitas un lateral, e ao mellor podías noutra posición que xa tuveras ben coberta, podías dicir: "Bueno, espero hasta día 1 de septiembre ás 11:45 e se sale, pois poño a guinda". Pero non é o caso. A mí A mí paréceme solo me parece inasumible a través dunha cesión. E si O sea, Angeliño asumible. cede moitísimo. Asumible, Asumible. Claro. Sí, O único xeito. é co protagonista deixando encima da mesa moitísimos cartos. Exacto, por querer volver, por xogar na casa, por cumplir ese soño que sempre dixo de xogar no Deportivo, porque ahora sí que é o momento, porque non tuvo moito protagonismo na Roma, xa chega un punto no que ten unha idade, pero aínda é un xogador moi útil para contexto Primeira División. 29. Pasa, xuro, yo con los 29 años. Es el segundo ya, que tiene una edad. Estás ofendendo Lucía, que hai pouco que cumpliu anos, estás ofendendo Yo que moitísimo. estoy con la crisis de los 28, este. Entendédeme, o outro día cando Jorge me dixo que Angeliño tiña 29 anos, véuseme mundo en riba, porque eu pensei Eu que pensei tiña que era máis 24 maior. aínda. Máis maior aínda. Sí. Non, Ostras. Sí. Eu pensei que era máis novo de decir. Sí. Claro. É Bueno, que a veces olvídaseme de es que la edad de los que jugadores cumple, es muy claro, difícil. Que cumplen anos. Que cumplen anos, no, pero eu están como en unha idade como Claro, non sei, a o mí sea, Lamine Yamal sigue tendo 16 anos, claro, ¿no? a mí paréceme que é moi complicado Sí, é difícil. por eso, porque é, o sea, sería un desembolso destes que fas, pois como no seu día o Depor fixo por Lucas Pérez, non? Que son estas cousas de que dicir que están totalmente fora do mercado, é unha cousa que probablemente non me debería permitir, pero permito así tal. Eu creo que o de Angeliño a mí paréceme moi complicado, es porque terían que ceder todos Moito. Moitísimo. Moito. Bueno, Angeliño que subió una historia de Instagram que nació un poco, bueno, ya se estaba comentando, pero luego a raíz de esta historia de Instagram ya para alguna gente es suficiente para confirmación. Yo solo voy a decir que no os fijéis en mis historias de Instagram nunca para confirmar algo porque las subo sin pensar, o sea, y más la música. Bueno, subió una historia en la playa y puso una canción de Maluma que se llama Loco por Volver. ¿Casualidad o no? É que a min esas O jugar cousas parécenme tan collidas con Non me pinzas. gusta. Yo creo É que como Angeliño cuando salió todo lo de la canción pensó: "Merda, Claro, ¿por dixo, qué no me puse o avión de Derrama?" Sí. É que a mí esas cousas parécenme tan collidas con pinzas, sobre todo por eso, porque eu cando poño unha canción a maioría das veces ni me fixo no título, No, nin eu o que sí que creo, despois do ruido que houbo esta semana, o que sí que creo que ele está loco por salir da Roma. Bueno, pero iso é outra cousa. A ver, si igual eso él sí seguro. que tendrá O sea, interés que está en venir intentando aquí, que pues, está. Sí, pode vir aquí, sí, pero quero dicir que me dá a sensación de que el este ano que xogou moi pouco ali, que como que dá a súa etapa na Roma por finalizada, pero claro, tes 2 anos de contrato, estou convencido de que el quere que se lle respete o seu contrato, sea na Roma ou sea noutro lado. Entonces, bueno, eu non lle dou moitísimas probabilidades de que Angeliño. Eu tampouco, a menos por unha historia de Instagram. Sobre todo porque eso cada un vai no entender como Sí, no. é como No, bueno, o mensaje un pouco de Yeremay de trabajo finalizado de en trabajo. Portugal. Bueno, asúmeno bueno, como en el Pero eso Depor es ya mucho hizo peor, todo, por favor. aquí asúmeno como vais de vacacións. Pero, a ver, trabajo finalizado. Claro. Acabou la temporada. Claro, Hola. xa. Pero por eso che digo que a ese tipo de mensajes cada un lle vai dar Sí, é como as estadísticas, Pero es que yo sempre lle creo podes que, encontrar o sea, a al de maneira. Yeremay Claro. precisamente creo que no había que darle ninguna lectura. No, Claro. pois dillo en Portugal. Claro, é que Ya, hombre, pero es que ya en Portugal No, pero ya bueno, sabemos de qué pie cojean con Pero hai este moitas tema. veces tamén eso, ti deixas a, sabes, moitas veces vaiche o yoco, sabes? E Angeliño escoita o seu nome por aí, pois pon a canción de Loco por Volver, o mellor puxo por poñer ou o mellor dixo: ¿Sabes? En Por la plan, gracia, por tener por un decir, pouco de que falen, sabes, que falen de mí, sabes, que sobre todo se está intentando non vir ao Depor, pero se está intentando moverse este verano, se o Depor, se outro calquera, si falan pues, del. Se falan del. É máis fácil. Xurxo, claro. Tú piensas mucho tus canciones en las historias de Instagram? Eu non, pero eu non son famoso nin de min se fala. Eu, se tivese a repercusión que teñen estes xogadores, obviamente me diría moito todo e todo o que sen deixar de ser natural, pero todo o que saría de min a nivel de redes sociais, a nivel de boca falado, pois tes que ter cuidado co que dis e saber as repercusións que pode ter. Unha cousa é que te equivoques, pero nunha historia de Instagram ou unha publicación, home, tes tempo para pensala. Entonces, a mí non me gusta esas medias tintas. Non me gustan as medias tintas, e xa o dixen, coas que leva Yeremay desde que acabou a temporada, e no caso de Angeliño, paréceme unha media tinta super buscada. Yo la de Angeliño sí, la de Yeremay no te lo... O sea, esto de Yeremay... Non digo polo trabajo finalizado, como un pouco todo, non deixou claro... Igual porque non pode, sí, eso sí, eso que vai quedar. Eso sí, pero lo de trabajo finalizado yo creo que ya no, fue. No, en general. Yo creo que Yeremay seguro que puso eso diciendo voy a poner cualquier cosa que no puedan sacar nada, ¿vale? Trabajo finalizado. En Portugal. Acabada temporada. Que no. Pues ahora, trabajo finalizado con el Depor es que se viene a Portugal. Bueno, también tuvimos, o sea, si queréis comentar un poco, también tuvimos noticias otra vez desde Portugal, pero es que yo ni lo leí esta vez, no sé qué... En portada outro. Sí, portada pero... bola de volvendo a dar voltas sobre o mismo, é que ademais esa é sempre a mesma información de Yeremay. Parece que, pon, Yeremay quere vir, despois les por dentro, en ningún momento hai ningún indicio de que Yeremay queira vir máis alá do que interpretan eles. Sporting xa fixo unha oferta de 30 millóns ou rondando os 30 millóns, agora a cláusula é máis alta, como se eso fora que acerca a Yeremay ao Sporting de Lisboa. Sí, non sei, a mí todo o que sale parece moi interpretativo. Sí, eu creo que non, o sea, é simplemente pois porque unha maneira de meter presión, sempre hai polo medio intermediarios, agentes, clubes, bueno. Eu sigo vos, o sea, díxenvolo xa a micro pechado e voulle dicir a todo o mundo que mo pregunto, o sea, a min paréceme moi complicado que Yeremay salga do Depor este verán. Moi complicado por todo, o sea, por todos os factores. Pero é o que falábamos antes, ao final si sale, o Depor ten as espaldas super cubertas. Sí, claro. Que paguen. Eso é unha das partes pola que eu penso que é moi complicado que sala. Pero porque a mí parece moi complicado, bueno, xo levámoslo falando todo este tempo, parece moi complicado que alguén vai a pagar máis de X. Claro. Sí, a non ser que quera salir, pero... Claro, pero hasta eso... Sí, pero por canto vas deixar salir? Parece injustificable deixalo salir por 10 millóns. No, por 10 no, pero claro. Si tu jugador fuerza tamén por ese lado... Claro, pero é que aí... No creo que Yeremay de forzando. Non creo que chegue a eso. No, pero é que o problema, polo que dixo, non, o sea, o problema aquí é que, aínda que Yeremay queira, de momento sempre foron da man do club, non? Aínda que queiran forzalo, ahora mismo levan un mes o Depor dándose golpes no peito de que a cláusula de Yeremay é de 100 kilos. O sea, ahora mismo, aínda que Yeremay diga quero salir, non o podes vender por 15 ou 20 millóns, porque a xente dirá, che, ti és tonto. O sea, está ben que te portes ben con él, pero non seas tonto porque se vale 100 millóns porque o vendes por 20. Entonces, claro, xa lle exiges a quen queira levalo, xa lle exiges pois achejarse como pouco o do verán pasado, que aínda así a xente diríache, ostras, rechazaches 35 en segunda e agora véndelo por 35 en primeira. A mí parece, xa vos dixo, parece unha situación moi complicada, tendo en conta tamén eso que Yeremay sempre dixo que quere salir ben daqui. Entonces, non o vexo, pois, por exemplo, como fora o ano pasado Guióqueres, non? No propio Sporting de Lisboa de, no, pois non entreno. Non vai pasar eso. Claro. Eu creo que non é tan difícil que Yeremay salga e diga trabajo finalizado de verdad, hai esta oferta que es buena para las dos partes, me quiero ir, pero para eso ten que haber unha oferta. É dicir, se ao Depor lle chega unha oferta de 10, 15, 20, 25 millóns, Yeremay non vai forzar por ese diñeiro porque xa sabe que o Depor en situación peor en segunda división rechazou ese tipo de ofertas. Ahora, que o Sporting se sube a la parra e se lía la manta a la cabeza e fai unha oferta máis potente, pois eu non vexo tan descabellado que Yeremay salga e diga me quero ir, e sería o primeiro paso para que o Deportivo acepte a negociar. Non me parecería nada mal por ningunha das dúas partes. Eu creo que o que ten que pasar aquí é que Yeremay marche sempre da man do club e se chega unha oferta interesante para as dúas partes, creo que o que non habría que facer é matar ao rapaz Pois Ah, ali no. decir, pois No, igual é o momento de marchar porque é unha gran oportunidade para min e para o Deportivo. Eu estou deixando ao Deportivo un diñeiro que na vida pensaban que iba a gañar, bueno, é que nin por 10 xogadores, En primeira para min unha división. proposta de Champions nun club que ademais revaloriza os xogadores, mirade o caso de Luis Suárez mismamente, o do Almería. Entonces creo que non me parecería tan descabellado si o Sporting se atreve a facer unha oferta importante. Aí está, Si non sube o nivel da oferta, no. Pero se o Sporting fai unha oferta importante, bueno, o Depor non vai dar paso, pero seguramente por detrás a estrategia conxunta do Deportivo de Yeremay sexa: mira, sal a decir que para ti es unha oferta moi importante, nosotros no te vamos a matar, vamos a ir de la mano, aceptamos e gañamos todos. E pareceríame totalmente lícito e ben. O que máis me preocupa é que se demore no tempo esta cousa. A mí me parecería bien, pero me daría mucha pena que no juegue en primera un A ver, año. claro, pena, no, pena por supuesto. Sí, Sí, claro, a mí tamén me dá pena Aunque que Ainhoa se vaya, xuro, xo que me dá pena de verdad. Pero que Ya, pero Ainhoa ya jugó en primera con el Deportivo. Xa, pero ao final é o que me di Xurxo, que vamos matar, no? É que Que o máis no, que yo entendible también lo do entiendo, mundo. pero me da No, pena. obviamente Un que año no. que luego Home, se sí. vaya. Claro, que a historia non se complete. Sí, Claro, claro. no lo digo por Claro. Sería lo que da triste. Yeremay al Depor, sino por él. Sí, Pero sí, creo que sí. che dan tranquilidade irte co traballo feito. Bueno, traballo siempre puede volver, finalizado. además. Sí, claro. Eso también es verdad. Volvemos ao de sempre. Lucía tería plantillas de 85 xogadores porque non se atrevería a decir Vale, adiós a y ninguén. aprovechando que Bea está diciendo esto, vamos a hacer un juego hoy, ¿no? Porque no tenemos mucha más noticia que contar porque está todo muy parado, están en la playa. Y es un poco los imprescindibles. Yo no lo sé hacer esto. Todo, Lucía, todo. Todo. Elige cinco imprescindibles. No puedo. Pois eu non cheguei a 5. Claro, ya, pero Bea, tú y yo nunca fuimos muy iguales. É que, a ver, o tema imprescindible, outro día tuvémoslo debatindo De hecho, Xurxo máis perdón eu que te aquí. interrumpa, mientras explicar un pouco, voy a mirar la plantilla, porque es que no lo he mirado. O sea, necesito Outro día verlo. debatíamos Xurxo máis eu a amplitud do término imprescindibles, non? O sea, que é E é imprescindibles que eu non o fixo un amplio, que ademais é, ao contrario. no, refiérome a amplitud de que, o sea, porque decía Xurxo: "No, se che ven unha oferta", eu: "Vale, pero pa ti unha oferta é diferente, unha oferta irrechazable é diferente que pa min, o contexto, depende do contexto que analices, non?". Pois, por exemplo, Yeremay imprescindible. Bueno, se me dan 50 kilos, pois non é imprescindible, man. Ah, bueno, pero Obviamente. que se me das 100 non é Ao imprescindible Depor naide. igual sí. Pa o Depor igual sí. E Bueno, seguro que hai claro. xente que nos está escoitando e nos está vendo que di: "Pois Non o eu vendería si nin o ano por pasado". todo, nin por todo Claro. o ouro. Home, no, por 80 millóns ou por algunha burrada así, claro que sí, Pero pero por unha cantidad moi potente a nivel de mercado, Claro, Xa leva pois o mellor seis. no. Vale. En 6 segundos. Claro, pero es que eso es, o sea, es imprescindible actualmente. O sea, quiero decir, Sí, por ahora gafas de futuro non temos. No, De pero cara es a que, claro, planificar. ¿Eh? De cara a planificar da tempada que ven. Decir: "Mira, este, aínda que me chegue unha Claro, es que oferta para mí hai fora de algúns mercado, que non o vendo". Sí, claro, es que no hay ninguno. Así, Xurxo. O sea, de momento a Pedri no lo tenemos en el equipo. O sea, quiero decir, es que Bueno, é moi complicado. eu evidentemente, e sí, é porque é Mario Soriano, eu a Mario Soriano, aínda que chegue unha oferta fora de mercado, non o vendo. E a Pero que me que refiro fora de mercado? No, y que o sea, ¿y por cuánto no eso lo vou. vendes? Por nada. Canto pode ser o valor de Mario Soriano? Transfermarkt dá menos de 5 millóns, creo. Pero o valor, eso decía outro día, o sea, o valor de mercado, eso É o é que paguen unha, por ti. é unha entelequia, sabes? Xa. O valor de mercado é o que o mercado queira pagar, sabes? Pois, vale, perfecto, como é unha entelequia, pero o mercado regúlase por algo, regúlase por unha realidade que é o xogador, os anos de contrato, a edad, o rendimiento, a proxección futuro. Claro, pero, por exemplo, ti no, o caso de Mario, que eu coincido en que a Mario, vamos, o sea, falábamos agora dos 35-40 de Yeremay, pois ao mellor por aí, porque eso obviamente tal, pero menos de eso, no, pero quero dicir, canto venderías a Mario Soriano? Eu creo que un equipo de primeira división, o Villarreal, por exemplo, pódese liar a manta a cabeza, por seguir con este término, e ofrecer 5 millóns por Mario Soriano, porque é un xogador de 23 anos, 24 anos, e obviamente ten o déficit da estatura para ver como vai rendir en primeira división, todavía non xogou en primeira división, pero veslle unha proyección. Bueno, pois arrisgándose 5 millóns, 6 millóns. Eu por ese, que para min é fora de mercado, é un valor alto de Mario Soriano. Por ese diñeiro non o vendo a Mario Soriano. Tampouco, no. Hombre, yo tampoco, vale. Claro, pois Pois se me dan 40, sí. Obviamente, se me chegan 45 millóns por Mario Soriano, home, Pero por non eso son. por calquera. Pero por eso, claro, pero que por eso. Claro, por eso Quiero decir, imagínate, para mí no imprescindible, imagínate, no digo que sea, pero imagínate, Quagliata para este Depor del año que viene, en esta planificación. Hombre, claro, ya, si te dan una oferta buena también lo mandas fuera. Entonces eso al final son un montón, así. Pero sí, pero aquí xogamos Todos, cunhas literalmente. reglas de ser realistas co que pode chegar. Por Vale, Quagliata pero ninguén puede ninguén llegar, vai pagar 10 millóns. Os seus imprescindibles Son todos. e ten 8. Claro, eu por exemplo, eu pa min máis alá da oferta, máis alá deso, eu cando falamos de interrogación. Cando falamos de imprescindibles, eu póñome na cabeza xogadores que se o Depor perde Faría pupa. No, non faría pupa, senón que non vexo capaz de reemplazalo no estado actual, subindo a primeira división co tope salarial que tes, non vexo capaz o Depor de sustituílo por un xogador mellor que ese Vale, neste paréceme mercado. perfecto. Entonces, por exemplo, para min Quagliata, parecéndome que fixo unha moi boa temporada, creo que o Depor pode acceder a un lateral esquerdo Do nivel de que polo menos dea un nivel Vale, Similar. similar pero entonces que no juega el valor emocional. A min Solo- sí. Eso nunca entrou en xogo. Claro, porque si me fichas, viene otro lateral izquierdo y se va a Quagliata, Claro, pero a ver, son más o menos del mismo nivel, yo prefiero a Quagliata. Xa, no, bueno, claro, pero que aí non. Claro, eso sí, pero eu refiérome a ¿No? simplemente refiérome a ese contexto. Eu nese contexto vexo a moi poucos imprescindibles. O sea, Tres, eu teño tres. O sea, creo que Mario é unánime, creo que o Mario, Mario é é unánime, o sea, unánime. Eu creo que o Depor non vai poder acceder a un futbolista como Mario Soriano nin de broma neste mercado de verán. No digas los tuyos aún, ¿eh? Vale, pues Ah, va. Por que no? ¿Cuántos hacemos? ¿Cinco o tres? Eu teño tres. Bea solo ten tres. Yo es que tengo ocho, entonces si son Oito. cinco tengo que bajar. Y si son tres, No. me pego un tiro. Vale. Xurxo, ti cantos tes? Non sei. Que diga os 8, Lucía, porque eu teño apuntados os teus. meus, pero logo dixestes que había un tope. Vale, pues lo hacemos sin tope. Hacemos una cosa, lo hacemos sin tope. Digo yo los míos, que soy la que más tiene claramente, y si digo alguno que sea vuestro, decís mío también es, ¿vale? Ok. Porque si no va a ser un lío criminal. Vale. Vale, yo tengo a Mario, evidentemente ese es para todos, ¿no? Todos Sobra temos a Mario. comentarlo. Sí, é que a mí parece inviable que si perdes a Nah. Mario, O sea, Eu teño No, cinco. Mario es obvio. non non hai existe no forma. mercado do Depor un futbolista como Mario Soriano. Vale, Mario es obvio. Yo tengo a todos los demás. 24. Es que no sé quién decir siguiente, del siguiente porque creo que no lo va. Bueno, tengo a Altimira. Eu tamén. Eu creo que Altimira Imprescindible. pode estar aí, eh? Eu creo que pode estar aí de O sea, lo tenemos todos. ¿Sabes? Sí. Sí, por que digo eu que Altimira é imprescindible? Un pouco polo que di Jorge, é un lateral aparte que xa ten un rendimiento contrastado no Deportivo, que eso é moi importante, lateral, carrilero, casi extremo, Xa xogou en primeira, Xogou en primeira, jugou en que a mí- primeira división, ten margen novo, de crecimento, claro. Exacto, entonces o Depor estamos non vai por poder optar a ninguén mellor que Altimira, sería unha baixa moi sensible e o diñeiro que poderían pagar por Altimira non é tan grande como para decir, ah, pois lo vendo. Vale. Una cosa, tú tienes tres. Y ya hemos dicho dos de los tuyos, o sea, falta Bill, vale. ¿Tú cuántos tienes? Eu non sei se tería como moito un máis, eh? O sea, non. Ay, Miguel. Vale. Vale, entonces Mario y Altimira Sí, los eu creo tenemos que todos. Témolos todos. Sí. Villares, yo también lo tengo. Eu creo que Villares polo que, o sea, porque é que me resulta moi complicado imaginar o Depor accedendo a un futbolista que poida facer o que fai Villares, porque basicamente levo intentando 5 anos e non foi capaz. Cóstame velo tamén. Eu casi podería poñer a Villares como dos imprescindibles, porque cando falamos de imprescindibles, ademais, non falamos de que vayan ser titulares sí ou sí. No caso de Mario sí, pero xogadores que se todo sale mal son como esa ventanilla de romper en caso de emergencia. La vieja confiable. Claro, eu creo que Villares vaiche dar un suelo que é moi difícil que poidas encontrar no mercado un futbolista que una esas dúas cualidades de físico de futbolista de centrocampista moderno e por encima que non teña os pés cuadrados, sabes? Porque, claro, porque futbolista en primeira división vimos a moitos futbolistas, moitos centrocampistas con pernas e con motor para correr, para que despois que lle dan o balón, Ten dous pés izquierdos. O máis parecido que viron un balón foi unha banqueta. O sea, que ya están todos los tuyos. Villares da charrede un pouco sí, esa. Eu creo que Villares, sí, eu creo que serían eses tres, non sei se algo Como? máis, eh. Bueno, yo a Bill tampoco lo tengo puesto, eh. O sea, tes a oito tipos e non tes a Bill. Ah, Yo me voy deste podcast. Tengo que decirte que no sale en la plantilla del Depor. Bueno, pero ten contrato co primeiro equipo. Ten Xa. contrato Ahora de sí. primeiro Ah, en la equipo. web, digo, díselo al Depor. Pero é que na web sale Ainhoa Marín aún como jugadora del Depor. No, pero que entré en la plantilla del primer equipo del Sí, Depor el año no, pasado y no claro, sale. porque Porque o ano pasado era do Fabril. Porque están solo Bueno, Fabril. E a fichado Fabril. Vale. Bueno, vale. Pues, Villares ti, Xurxo. Eu claramente Villares sí, evidentemente non é o mellor xogador do Deportivo, non é o mellor centrocampista do Deportivo, non vai ser un xogador, eu casi diría que nin de lonxe sobresaliente en primeira división, ni moitísimo menos, pero por todo o que leva dado, por la significación de símbolo que ten e polo rendimiento que creemos que sí que pode ter de dar ese suelo, de ser un futbolista moi polifuncional, que faga moitas cousas e máis ou menos todas ben sin sobresalir, a mí paréceme que sí. Evidentemente, si chega unha oferta de Villares por Villares de 10 millóns, claro que o vendo, pero eso non sería real. É que por 10 millóns eu vendo a calquera menos a Mario. Claro. Ninguén vai pagar eso por Villares, e ninguén vai pagar por Villares 10 millóns. algo que Véndome non eu a mí consideres misma. que sexa un futbolista imprescindible. Claro. Evidentemente Claro, pero no imprescindible. vamos a entrar mucho en ofertas porque si no. Ti, Bea, tes a Villares? No. No, Bea Vale. solo tiene a Bill ya. O sea, Vale. tú ya has acabado, Bea, solo tiene a Bill. ¿Tú tienes alguno más, Xurxo? Sí. Sí. Hombre, menos mal, porque me vais a decir que para ninguno. O sea, yo tengo a Yeremay y a Mella, a los dos puestos. Eu aí con Yeremay, o tema con Yeremay é que entro. Pero es que claro, aquí entonces tienen que entrar a jugar las ofertas. No, entonces es claro, muy é que difícil. no caso de Yeremay, a mí paréceme que é un caso moi concreto porque Yeremay xa houbo esa oferta. O sea, non é como se ofrecen 10 millóns por Villares. Por Yeremay xa houbo esa oferta pola que eu creo que o Depor o mellor non pode aspirar a un xogador mellor que Yeremay, pero que con 30 millóns igual aspiras a tres xogadores que che poden compensar un pouco eso. Entonces, o sea, é como imprescindible, pero co asterisco. O sea, claro, obviamente por 10, 15 kilos non, pero se Pero é que xa veo unha oferta se houbo de unha máis. oferta por el de máis, se hai polo menos esa oferta, sí que eu creo que é, bueno, falábamoslo antes, eu creo que é unha boa operación pa todos. Para min Yeremay non é imprescindible precisamente por eso. Porque é un xogador que ten tal dimensión de mercado que unha venta a día de hoxe, tendo en conta que xa fixo o traballo precisamente, e ollo, que eu fun dos que defendín que o Depor debía quedar con el en segunda división, pero ahora mismo que dame a sensación de que o Depor chegou un pouquiño antes de tempo a primeira división, que chega con moitas hipotecas a nivel de plantilla, si sacas moitísimo diñeiro por Yeremay porque podes facelo, eu compro esa venta en pos de reforzar o equipo e ter unha estrutura máis sólida para poder sostenerte, porque creo que Yeremay por sí solo non vai dar a permanencia ao Deportivo, pero 35, 40 millóns, evidentemente, sí poden facer que aumente moito o teu tope, así que sí, para min non é imprescindible Yeremay, desde logo. Non por nivel, que obviamente é o mellor xogador, pero sí polo que podes sacar por el. E ti tiñas a Mella tamén. Home, pues por supuesto que tengo. A mí non me parece. Eh. Claro, pero es que no te lo parece, ¿por qué? Porque si te llega una oferta de 10 millones también. No, máis alá das ofertas. É o problema que teño con Mella é que quero saber en que xogador rompe na élite, non? O sea, de momento, hasta este ano parecía que iba a ser extremo dereito. Eu ao Mella que vin este ano, parecendo que foi un xogador importante, creo que o Depor pode aspirar polo menos a encontrar un xogador do seu nivel. Como se volve á banda esquerda ou así, pois non o sei, pero sí que me resulta máis dudas, non o poño a nivel de Mario, de Alti ou de Villares. Bueno, Eu por todas as opiniones son válidas, aquí pero non teño que respetables, así que. Aquí teño que ir igualmente a ofertas. Mella falouse de que había interés en Arabia por el, obviamente non quedou en nada, el claramente o ano pasado, el claramente quixo quedar no Deportivo e quere quedar no Deportivo. Volvo un pouco ao caso de Yeremay. Se hai unha oferta importante por Mella, a mí non me parece un xogador Y por imprescindible. Altimira también. Claro. Es que Pero Mella ten cartel. Internacional Altimira sub-20. No, para nada, nada que ver. Internacional es muy sub-20. complicado jugar con las ofertas, porque es que aquí, quiero decir, É que creo dan que non 15 millones por Altimira, que eso non existe, pero por Mella sí. É que creo que non somos conscientes de porque como Mella tuvo yo un no sé si ano por Mella sí, o sea, no. Como Mella tuvo un ano tan irregular este ano, hai un ano pensábamos que Mella e Yeremay estaban prácticamente ao mismo nivel e casi os dábamos ao mismo nivel. O ano do ascenso, eu non me atrevía a decir cal tiña maior teito. Entonces, Claro. Creo que Por Mella eso aínda ten cartel. Por eso o tema está en eso, non? En saber en que Tampoco se pueden comparar los dos años, el año de Yeremay y el de Mella, este año. Que Claro, por Por eso. las circunstancias de cada uno, de cada de la temporada. Pero O sea, precisamente No, claro, pero Pudo mellorar outro, no? O sea, entran dentro Claro, do fútbol. Precisamente, Claro, ya, pero precisamente por tampoco eso de Yeremay jugando mucho más que Mella hizo su mejor temporada este año. No, desde logo que no, No, pero Sobre todo con lo que nos esperábamos todos de él. O sea, quiero decir, Bueno, Yeremay tamén tuvo o tema da pubalgia. Hombre, ya, pero Claro. Pero as lesións entran no fútbol, é como a renovación de Chimo porque nos genera inseguridades. A mí non me genera inseguridad. Porque non sabes a nivel físico si vai estar No, bueno, ben. máis alá que despois isto é outra cousa que o que falamos sempre. O fútbol tamén é saber moverse, mover o teu nombre. Ahora mismo, máis alá da temporada que fixeran ambos, de quen se está falando é de Yeremay. Pero por que Yeremay? Claro, pero é que eso tamén influe no valor de mercado, no, o sea, Hombre, ya. eso está sempre así. Eu xa che dixo, eu teño as dudas con Mella, teño as dudas en saber en que xogador vai romper. O sea, porque é como que subiu de forma meteórica, parecía que se adaptaba a xogar a perna cambiada de maneira espectacular. Este ano foi como, vale, tes este nivel que está moi ben, pero hai que ver no seguinte escalón Pero eso todo, sí. como va. Pero que a mí hasta me claro, genera as pero, dudas de si vai romper. Claro, de hasta. Claro, O sea, creo que por cualidades pode facelo perfectamente, pero é o que diste. Por eso. Claro. Sempre quedouse a medias, claro. Por eso. Eu é que a Entonces, Mella o meto no mismo pack que a Yeremay e que a Lucas Noubi, que para min tampouco é imprescindible. Son xogadores. A mí es que me parece que este juego carece de sentido. A ver, es que me No, lo parece porque por el tema de las tienen ofertas, mercado. que es muy difícil. No, pero eu estou falando sin ofertas. No, eu Se non meto digo as xa por ofertas, é ofertas, imposible. No, sí, pero es que para mí imprescindible, si llega una buena oferta, Non é ningún. no es Claro. ninguno. Por eso. O sea, pero es que ninguno en el fútbol en general, casi. O sea, no, No, solo no, en el para o Depor. Depor sí. Por eso vengo da oferta sempre, o da oferta puxeno moi entre No, eu falo sin ofertas. Eu falo polo tema, por exemplo, que agora que menciona Xurxo Noubi, eu creo que o Depor pode firmar centrales do nivel de Noubi. Pero también. no tan divertidos. Yo creo que con Noubi sí que hubo mucha sobrereacción y quitando que es muy A mí bueno parece, y que parece tiene un bo mucha proxecto, proyección, ¿eh? parece un bo proxecto, pero Exacto. pero eu creo que Y que vas a jugar en primera división ahora, Sí, ¿eh? por eso digo, Que las pa mí- liadas que metes a lo mejor en segunda tienen más castigo en Claro, primera. No, por no, eso digo, seguro. pa min Noubi non é dos imprescindibles. Pero Eu creo que seguro hai moita xente que pensa que sí. Eu tuve moitas dudas porque ao final Noubi, o que lle viches estos 6 últimos meses son tan potentes e de tanto crecimiento que dis, ostra, claro que é imprescindible porque onde pode estar o teito deste rapaz? Evidentemente quero construir sobre Noubi a cambio de pagar peaxes. Sí, pero Yo también creo que hay que invertir, pero ¿eh? estes anos vimos en primeira división moitísimos centrales máis aburridos, pero que se consolidaron e fixeron carreira que o mellor velos e non che entran polo ollo e non dis, hostia, aí está Iron Man. O sea, é unha persoa, é un humano. Entonces por eso eu penso que o Depor aí eu a Noubi non o consideraría No, imprescindible. E, sin embargo, eu, Para divertirse, sí. a quen considero imprescindible sí é a Bil, porque cambia un pouquiño a perspectiva con respecto Te a llega una buena Noubi, oferta, no lo vendes. a Noubi, a Yeremay e a Mella. Yo estoy preguntándolo de verdad. Como? Si te llega una buena oferta, no lo vendes, a Bil, ahora mismo. Creo que non chegaría a unha oferta suficientemente boa como para vendelo. No se puede jugar con Xurxo este juego. No. Eu xa sabía que da boa oferta era é que da boa oferta é como moi Podesme facer a mí a mesma pregunta. Evidentemente, se chegase unha oferta como a que o Bayer Leverkusen fixo por Kofane, o xogador do Albacete, sí, pero creo que Bil non ten ese cartel para pagar 12, 15 millóns por el, obviamente. Entonces, creo que é un xogador que vai ocupar un rol que non lle importa ser secundario, que tivo 6 meses que foi unha aparición super disruptiva, precisamente un pouquiño como Noubi, no? Pero vindo desde abaixo non lle vai importar pois ter ese rol máis secundario, aparecer desde o banquillo. Entonces creo que o Depor non vai poder optar a nada mellor que Vean. Bil Nsongo con Va todo o ser que conleva ser Bil Nsongo, que posibilidade de crecimiento, que non exija ser titular, etcétera, etcétera, etcétera. Salario, pois no. Evidentemente paréceme un xogador sobre o que construir, non para dianteiro titular, pero sí sobre o que construir un imprescindible, claramente. Bueno, pues yo no digo mis más, que me quedo, porque es humillante. Que o resto do once, no? Chimo Loureiro. No, tengo ver, quen nos Quagliata, tengo. Quagliata. Es que es lo que dije antes. Claro, pero eu Claro, para mí tampoco es imprescindible Quagliata, pero ahora mismo sí. Si te llega otro lateral mejor, pues no. Claro, home, pero Si te llega una oferta buena, pues no. Si no te llega nada, pues sí. Es que claro, es un poco, este juego es un poco extraño. Tú eres imprescindible aquí. Para mí sí. Para mí tamén. Pero si me dan 10 millones, pues igual te mando al As. Vuelta. Claro, es un poco complicado este juego. Repartímolos, pero repartímolos. No, bueno, tenía a Quagliata, tengo a Chimo y a Loureiro con una interrogación, pero claro, porque Claro, pero para min aí es que para mí O juega mucho. Loureiro tamén o teño, eh? Que ¿Eh? tamén o tes? ¿A quién? Sí, eu o Loureiro tamén o teño. Porque Pero non si creo yo que vayas a topar. Yo tengo una interrogación en Loureiro, pero claro, o sea, yo a Loureiro no lo veo para, no sé si lo veo para ser titular o no, es que depende de quién Para te min llegue. no. Para min Depende no, de quen non Entonces, jugamos con lo emocional. Exacto, pero creo que influye, creo que non Entonces ten volvemos a nivel empezar, para si jugamos con lo emocional. non ten nivel para ser titular, pero é un xogador que También. da casa, líder, polivalente, veterano, Xurxo juega con que sus coñece normas, do ¿no? xogador. Claro, porque é o seu Sí, xogo. sí. Sabes, é como la Tú pelota, juega la pelota tus es, normas. la pelota es mía. Me voy. No, claro, yo por lo que está diciendo Xuxo ahora también estoy totalmente de acuerdo y por eso te lo pongo con una interrogación. A nivel futbolístico también puede ser imprescindible, a nivel emocional también, pero es que a nivel emocional yo quiero jugar en primera división con Yeremay y con Mella por las bandas. Es Sí, que te claro. quiero decir, Eu E tamén, con Alex pero, Bergantiños. Vamos. no, pero es por verdad. Loureiro, pero si marcha Loureiro non vas sacar nada. E Por? vas perder. Ofertas. ¿No crees que te digan nada por Loureiro? No. No, non vas sacar nada por Loureiro. Bueno, no sé, es un juego un pouco complicado. Sí, Es un non sei. juego un pouco Eu a complicado. Loureiro vexo máis, creo que tívelo máis no espectro de Villares, eu vexo máis no de Noubi. Eu creo que, o sea, se dixen que creo que o Depor pode firmar a centrales mellores que Noubi, tamén creo que o Depor Sí, pode claro, firmar a centrales mellores evidentemente. O sea, por eso é que eu poño aí a norma o do imprescindible, poño Claro, pero es que a ti no te importa nada. Pero é que Loureiro é Villares. Eres A muy ver. frío, Jorge. No le importa nada lo emocional. Yo es que jugaría con los 11 de este año. O sea, a los 11 de este año los dejaría y a raíz de eso construiría lo demás. En plan, Pero pa banquillo. pero les daría la oportunidad a ellos 11. Ya si la cagan mucho, Pedri, pues cambiamos Pedri, lo cosas. siento, vas a salir en el minuto 70. Porque Villares tiene que ser titular. Pues yo sí que lo pienso, ¿eh? Yo lo pienso. Pondría a los 11 titulares y luego, E darías a oportunidade de equivocarte. sí. Y Claro, si é ya que con llevan- Lucía seguiría xogando Pantilimón en Sí, primeira. No, que tiro Cando un estemos a 30 puntos da salvación, xa que salgan os novos. O sea que no. Pero yo haría eso. Dejaría a los 11, les daría la oportunidad y luego, si la cagan mucho, pues entonces ahí empezamos a cambiar cosas. Pero por eso no soy directora Eso deportiva. fixo Idiáquez, eso fixo Entrenadora. Idiáquez e durou 10 jornadas. Bueno, pero se lo han ganado. Han subido. Nos han subido a primera. O sea, se merecen la oportunidad de por lo menos equivocarse. No digo los 25 pero, o 24, pero los 11 estos sí. Todas las Que van ofertas quedar os son buenas. 11, que van quedar os 11, por certo, na plantilla. ¿Eh? Que van quedar Sí, os 11 na sí, plantilla. claro. No lo sabemos todavía. O único que non renovou é Chimo, pero os titulares. ¿Cuál sería el 11? No, porque vosotros me estáis quitando a Mella de ese 11 y yo lo estoy poniendo. No, pero non decimos que solo van quedar eses 11. O sea, No, pero yo dos del 11 11 que este que acabaron. digo que les daría la oportunidad sería Mella. Dos No, 11 pero- titulares pero ahora, quedan. Dos 11 que acabaron a Salvo- temporada como titulares. A duda de Chimo. Claro. Todos, claro, e Chimo é o Ese único es que o non ten problema. contrato, eses van estar todos. Claro. Se me trastoca un poco. Si podemos jugar con 12, casi que mejor. Ao mellor nos vai falta. Depende contra quién. Contra alguno igual podemos jugar 11. Hola, hola. 12, 12. Hola. ¿Qué? O sea, digo... Pensei que era depende contra quién, con alguno podemos jugar 9 que son moi malos. No, Pobres. No. Piensan que nos pueden ganar. A ver cuántas veces digo eso el año que viene. Eu creo que Estuve en el pouco. Bernabéu este sábado, por cierto, en un evento y no me puedo creer que vayamos a jugar otra vez allí. O sea, no por el Bernabéu en sí, sino porque hemos jugado en campos. Estaba con mi amigo Yago sentados ahí recordando, ¿os acordáis en Tarazona que los niños se tiraban por una Por la cuesta cuesta para abajo sí. mientras estaban jugando el partido? Sí. Pues Eso por cosas como esas. Eso, eu fixen moito de pequeno. Tirarse por cuestas. É que na Pedra Queimada teñen, é eso, así, na Pedra Queimada, que é o campo que hai en Malpica, teñen esa costa de cemento detrás dunha portería. Entonces, quen miraba o partido? Nós non. Claro, evidentemente. Bueno, pues nada, chicos. Eu titularía da Pedra Queimada ao Bernabéu. O Porto. Pero fue divertido, lo hemos disfrutado también. ¿Eh? Sí, home, sí. Sí, a ver, eu A mí me gustó. Valoramos Sí, máis, sí, que eu valoramos hai máis permuxo. xogar agora neses campos. Outro día mandoume un mensaje, fíxome moita ilusión, mandoume un audio, non sei se vos acordades de Sandoval, o presidente de Unionistas. Sí. Que ahora está no Talavera, mandoume un audio de Jorge, que con esto tal no he tenido tiempo de saludarte y felicitarte, pero enhorabuena, no os olvidéis del camino e tal. Que sí que é certo, xa lle contestei, o sea, a Primeira Federación do mellor que sempre recordamos de Primeira Federación é Es. Que volvemos a ver un fútbol accesible e un fútbol un pouco da xente, non? Que obviamente todo o mundo quere estar en primeira división, pero que isto xa. Eso iba a decir, que sin que se me malinterprete, yo me alegro mucho de haber empezado en esto, porque yo empecé el año que ascendimos a segunda, estando en primera RFEF, por verlo de cerca, o sea, por estar en esos sitios en el que son súper agradecidos, además, porque el Depor siempre ha mantenido esa estructura de equipo de primera y todas estas cosas, pero ibas a campos, yo estuve en Teruel, en Sestao, que, joder, que es otra cosa. Sí, que é como se iba a xogar ao campo do O sea, Viveiro, o sea, que es otra cosa y lo ves a pie de campo, cerquísima, te agradece, son súper agradecidos, o sea, no sé, es otra cosa. Yo me alegro de haberlo vivido también. Ahora nos toca estar en primera. Ir ao Bernabéu. Sí, pero a Hypermotion foi moi divertido tamén, eh. Ya. Bueno, yo me quedo más con primera RFEF que con la Hypermotion. O sea, la Hypermotion es divertida porque la liga es súper divertida. Pero eso. Bueno, ya está, Deixámoslo ¿no? aquí, non? Sí, bueno, o no, corto, outro programa corto. Alto, alto, que voy a decir que el deporte coruñés sigue en auge, ¿eh? El Liceo ganó los dos partidos de la final 8-2 y 8-2. Espectacular, Buah, pareceme ¿eh? increíble repetir o resultado, xa non só por ser unha goleada Eu tremenda creo que se deixaron nunha marcar final. o segundo ao final. Sí, Sí, para vamos que sea exactamente repetirlo. igual, ¿no? Facilitaronme O moito sea, o traballo. paréceme increíble. Primeiro, porque Bueno, está aquí, ¿eh? o sea, meterlles esa goleada dúas veces nunha final xa é de mérito, pero que encima repetir o resultado. No, es una pasada. O Y sea, que yo me no tengo ni idea de parece hockey, ¿vale? O sea, vamos a decirlo así porque igual me riñen. Quitémonos las Claro, caretas. yo los apoyo porque son de Coruña y porque tengo amigos y los apoyo. Pero es verdad que es una final que Igualada ya vino aquí y fue muy liado el partido y que allí es muy difícil y que de repente le casquen. Que el primer partido iban 6-0. O sea, en el descanso. Es una locura. Y a mí me decía María, nuestra compañera, que estaba, vamos, bueno, está librando hoy, vamos, la pobre, después del fin de que tuvo, está librando pero dándole al coco, que ella me dijo: "Oh, vamos a pensar cosas para esta semana". Y me decía después del primer partido: "Bueno, pero el domingo va a ser diferente", venían cansados y tal. Y otra vez, 8-2, ahora les toca ir allí, tienen que ganar uno más de los tres que quedan para ganar la liga. Tres pero bolas bueno. de Téñeno moi de tres cara. bolas de campeonato. E a última, no caso extremo de que tan no peor do Aquí. escenario, xogaría aquí. Sería aquí. Así que nada, muy buen año del deporte en Coruña, veremos cómo termina, seguro que muy bien para el Liceo. Non coñezo obviamente a historia do deporte coruñés, pero estou por decir que pareceme difícil repetir un ano No. mellor con tres equipos tan principales. Por lo menos entre os mellores anos seguro. Es que el Depor Una subió a primera, barbaridad. Coruña subió a la CB y el Liceo ganó la Copa del Rey y ahora está a punto de ganar la Liga. O sea, es una Sí, barbaridad. pero que encima xuntas o resto, o sea, ascende o Fabril, o femenino No, queda en claro. primeira. Hai un dito que se di moito sobre todo no deporte americano, non? Que donde as principales ligas son NBA, NFL, béisbol, non? Co hockey hielo e tal, que como que as ciudades, que cando unha franquicia dunha ciudad está ganando, como que tira polas outras, non? Entonces é moi fácil ver, é moi habitual ver no deporte americano como de repente hai unha franquicia de baloncesto que gana o anillo e de repente un ano despois a de NFL pois métese na Super Bowl. E aquí quen tirou de quen? Entonces, aquí, claro, aquí hai que ver pero que está pasando eso en Coruña ahora Es que además mismo. el Básquet Coruña ascendió cuando el Depor subió a segunda, el Básquet Coruña subió a la CB y el año siguiente que el Depor se quedó, o sea, la permanencia, el Básquet Coruña descendió. O sea, quiero decir, es como que van muy todos a la par. No sé qué hizo el Liceo el año pasado, lo desconozco, lo siento. Pero intuyo que no ganó nada, porque si María está No, o ano pasado no. que no ganó nada. O sea, es como, tienes razón. Claro, pues es eso, es que es una pasada que lo hagan todos a la vez. Y eso a mayores lo que añade Bea de que el femenino también sigue en primera, de que el Fabril ascendió y muchos otros deportes o sea, como é como hockey, todo, bueno, todo. un montón. Sí, rugby, o sea, está todo aí. Está muy bien la ciudad. Y nada, pues nos queda descubrir solo quién va a subir con el Depor y el Racing, que quedaron 0-0 el Málaga y el Almería. No se me cae mi teoría, va a subir el Málaga, aunque hayan quedado 0-0, ya os lo digo. ¿Vosotros Vas a quién creéis escribir que va a hoxe sobre. ¿Eh? Vas a escribir hoxe sobre. No, voy a opinar sobre otra cosa. Ya lo tengo pensado. No, pero a maiores vas a escribir. Ah, noticia, no lo contemplaba. No me lo había comentado esta mañana. Eso, que no sé qué creéis vosotros ahora con este 0-0. Uf, Yo lo tengo clarísimo, a mí que va a subir el paréceme Málaga. Eu entre os dous prefiero que suba o Málaga. Eu tamén. Pero vexo complicado. Porque es allá, porque a es mí allá. Ah, o Almería ten ventaja en caso de empate. Pues yo lo veo clarísimo, eh. A min Además está sorprendendo moito o Almería, que pensaba que non iba a pasar contra o Castellón. Sí, tamén me É sorprende. verdad que estivo a esto, a piques de non pasar, que tiña a eliminatoria perdida na casa e acaba remontando o final, pero estame sorprendendo porque falábamos, no? O típico equipo que vai cara abaixo, que non logra meterse en ascenso directo cando tiña moi preto, o normal é que peche a primeira de cambio xa en playoff de ascenso. Bueno, pasou a eliminatoria daquela maneira contra o Castellón e de momento un 0-0 en Málaga é un resultado moi positivo. Aínda así eu Creo que pasa o Málaga tamén. Yo tamén. E Sí, quero creo que pase o Málaga porque, non sei, dame. O Almería estivo máis hai menos tempo en primeira división, o Málaga é o equipo que máis encheu o estadio este ano. Bueno, creo que é bonito que suba. Sí. Sí, y además que va de la mano, sería como para cerrar un poco el círculo de ir de la mano del Depor, ¿no? De descender los dos en 2018, subir los dos a segunda. Además en que volvan 2024 así, y ahora. Que volvan tres equipos que levaban anos, moitos anos sin estar, é como cerrar o círculo un pouco. Sí. Bueno, un equipo andaluz va a subir seguro, eso lo sabemos. Moi ben. A primera. Ole. O sea, vamos a ir a Andalucía seguro. Bueno, nosotros no sé si vamos a ir, pero bueno, estaba pensando antes ya para terminar, que en este justo hablamos de fichajes y no fichajes y salidas y imprescindibles y no hemos invitado a Juan Chicudeiro, Que os vendía a todos. Que los vendía a todos a principio de temporada. Creo que ahí fue cuando empezó a ir el Depor Pois será para o arriba mismo, y pois a. diríache o mismo ahora. Todos. O sea, Sí, é probable. se chegan ofertas e non fa falta que sea fuera de mercado. A calquera. Bueno, la temporada que viene lo traemos en los primeros podcasts para que vuelva Pa que vuelva a a decirlo decir o mismo. y que entremos en Europa o algo. Exactamente. Bueno, pues nada, nos vemos el lunes que viene. No sabemos qué piezas de las cuatro estarán o no estarán, pero Que debatan en comentarios a xente, Ai, que nos sí, comente. Ah, pensei que era que debatan en comentarios a ver quen quere que este o lunes. Yo Que seguro. non os vosos imprescindibles. No, Jorge, no abras esa vela. No lo van a comentar. Eu non vou estar, así que. Mira, Xurxo xa se borra. Xa Xurxo veu unha mellor oferta e non vai. Ben, Xurxo no es imprescindible porque se borra. No. Xurxo, haz lo tuyo, no lo hemos dicho. Comenten. Comentarios aí, queremos que debatades. Obviamente un xogo, entendédenos, cada un ten incluso unha visión diferente do xogo e por eso opina dun xeito. Debatide e se non vos apetece darlle as teclas, pois por lo menos un like ou un suscribirse ao canal, pois é gratis. Un like. Leva Un menos like. tempo. Hemos llegado a 1000 suscriptores. Ojo, eh. Un aplauso. Aplaudáis, chicos, que hemos llegado a 1000. Le aplaudís a la gente que nos sigue, ¿vale? Nadie ha sido obligado. Hombre, se lo merecen, ¿eh? Sí. Vale. Que aplaudáis. Pues eso, nada, que nos vamos. Que veremos si el lunes que viene tenemos a Hazel Hart por aquí o todavía no. Ou aínda A podemos ti? seguir probando, Pois sí, seguimos poder ensayando o seu nombre. Lo ensayaremos, lo ensayaremos. Hala, nos vemos. Vémonos o lunes. Hasta logo.